Ola, son Susana da Riba, xefa da Unidade de Patoloxía do Intecmar e únome á tripulación Pesca de Rías. Adiante, benvidos ao laboratorio da Unidade de Patoloxía do Intecmar. Acompañádeme, temos aquí esta zona de apertura onde facemos a recepción e a apertura da mostra. A este lado aquí temos o laboratorio de tinción e de inclusión, temos o procesador de tecidos e o tinguidor automático e montador, onde se fan as tincións das preparacións. E aquí temos a Maite facendo a observación ao microscopio óptico de unha das mostras que xa están procesadas para observación. Na Unidade de Patoloxía do Intecmar analizamos moluscos bivalvos, pero sempre desde o punto de vista de que son animais. Para nós non son alimentos, son animais. Facemos un seguimento das principais especies de bivalvos, analizamos distintas especies de ameixas, berberecho, solénidos, ostra, tanto plana como rizada, e mexillóns. Por outra banda, ademais da rede de mostraxe, recibimos mostras de cando hai eventos de mortalidade nos bancos marisqueiros para avaliar se é debido a un axente patóxeno ou descartalo, que na maioría dos casos se descarta. As neveras veñen por Seur, veñen a media hora da mañá, máis ou menos. Cada nevera ven dunha cofradía, teñen que traer xeos para que se manteñan frescas. Unha vez chegan ao laboratorio, lle damos entrada e as poñemos en estos pequenos acuarios con auga de mar filtrada e con aireación para que permanezan ata o día seguinte filtrando e eliminando as areas que están polas branquias e polo digestivo que dificultarían o proceso de corte histolóxico. Poñemos cada un dos individuos da mostra nunha destas cubetas, para garantizar a trazabilidade, como cada unha se analiza por separado, cada unha ten o seu código. Entonces, estas acaban de salir do acuario, estas estarían listas para procesar. Entonces, agora se vai a facer o corte da porción da vianda que se vai a analizar. Os tecidos diana, os órganos diana son as branquias, glándula digestiva, manto e gónada, e entonces, dependendo da especie, xa hai un xeito de facer o corte para asegurarnos que van todos esos órganos na sección que despois procesamos. Entonces, estos son os bloques de parafina, onde aquí temos unha mostra do ano de 25 de berberecho. E entonces aquí está unha sección de vianda do berberecho, na que hai glándula digestiva, branquias, ril, manto, hai distintos órganos. Isto é un microtomo automático, exactamente igual que os que hai nos hospitales, o sea, a técnica de laboratorio é exactamente a mesma que en un laboratorio de anatomía patolóxica dun hospital. Aquí o que está facendo Carmen é filetes de 5 micras, o sea, seccións histolóxicas de 5 micras, que ten que estirar aí con agua templada. Agora se estira, esas arrugas se quitan, e agora con moito arte ten que recoller un trozo desa cinta de cortes nun portaobxeto, donde está o código da mostra, o sea, a trazabilidade está garantizada durante todo o proceso, e isto se fai con cada individuo que recibimos. Cada mostra son 30 individuos e cada un se analiza por separado. E ese corte será o que despois desparafinaremos e tinguiremos para que se poidan ver no microscopio con contraste de colores rosas e azul oscuro. Isto é un divertículo, o sea, este é un saco, non? Sacos onde as células que teñen que facer a digestión están ocupadas, estos rosetóns son martelia. Canto máis brillante, máis rosa, é que está máis avanzado, máis madura a martelia. Este atlas de histopatoloxía de moluscos bivalvos mariños naceu coa intención de facer unha guía para o persoal que traballa no laboratorio. A nivel mundial non existía ningún atlas de moluscos bivalvos, pois fun configurando esa guía
que despois, bueno, vimos que tiña entidade, tiña categoría como para ser publicada nun libro, sobre todo porque non existía ningún a nivel internacional. E entonces, bueno, pois se convertiu en unha ferramenta moi interesante e moi útil para todos aqueles que queiran aprender de patoloxía de moluscos, que queiran aprender a identificar simbiontes, parasitos, e de feito se está empregando en laboratorios de patoloxía de distintos países do mundo. Bueno, a unidade, o laboratorio empezou a funcionar alá por mediados, finais dos anos 90, e dende o 2001 se estableceron uns puntos fixos de mostraxe, unha época fixa de mostraxe, e levamos xa 25 anos con unha serie histórica estable que nos permite concluir que non son os axentes patóxenos o máis determinante nos episodios de mortaldade. Cando recibimos mostras de mortaldade, na maioría dos casos non hai un axente patóxeno que se asocie a ese episodio de mortandade. O máis relevante, pois, que podemos comentar así con unha pincelada así xeral, é que nas ameixas o que se considera parasito máis relevante é o Perkinsus olseni, que pode causar mortaldades en momentos nos que hai unha explosión, o sea, no que a intensidade de infección aumenta moito. O sea, non por ter Perkinsus van a morrer, pero se se dan as condicións de que prolifere polos tecidos, sí que causa danos e sí que pode causar momentos, episodios de mortaldade, pero non é algo que se dé moi habitualmente. Despois en ostras está o parasito Bonamia, que leva en Galicia pois décadas, e que, bueno, está en prevalencias baixas, non é algo que este dando problemas en estos momentos, e o caso máis importante, que se rexistrou en toda esta serie histórica, o evento máis relevante, foron as mortalidades de berberecho común por a martelia, a especie de Martelia cochilia, que entrou en Galicia finais do 11, no ano 2012 deu as primeiras mortaldades. Pois nada, nos seguimos aquí no Intecmar traballando para o sector, vémonos cando queirades. Un saúdo.